Bueno, pois boa tarde, vamos comezar. Antes de comezar, ainda que María Xosé me pediu que falase pouco, quería contar unha anécdota persoal de este ano que estamos no 2022. Cúmprense 20 anos de que afundira o Prestige. E eu lembrome que cando afundira, pasaron unha manifestación, eu tiña 16 anos, pasou unha manifestación de universitarios por diante do Fernando Wirth, que era meu centro onde estudaba o cuarto de ESO, se non me equivoco. Non sabíamos que queríamos protestar, non moi ben por qué, nin como, e lembrome que tíamos unha profe de historia que lle preguntáramos onde podíamos ir para coller cartéis e estas cousas, e mandáronos a Alexandre Bóveda. Vos ide ali, que ali vos darán algo. Era no local de Linares Rivas, eu fun ali cos meus 16 anos, salín desde que salín por aquela porta moitos anos de militancia estudiantil, entón teño un moi grato recordo deste sitio. Me alegra que siga sendo unha referencia para os actos culturais e para o debate de ideas como era para aquela profesora miña. Espero sair hoxe sen ningún lío a futuro, eso sí. E nada, hoxe estou aquí, que para min é unha honra, como acabo de dicir, presentar a Juan Alberto Turnes, que ven participar dentro do ciclo Pensemos o futuro. A verdade é que o futuro ao final acaba sendo máis unha palabra que actúa como metáfora, non? Porque non hai futuro que non empece a construirse no presente. Entón, neste ciclo que se tratan son, unha perspectiva coral ou distintas visións sobre o tempo que nos toca vivir e sobre o país e tamén da sociedade, digamos, global. Alberto é economista, é profesor da Universidade de Santiago, ten un libro publicado que é este que tedes aquí en Laiovento, que xa vos advirto que é difícil de conseguir, que eu tentei non o conseguín. Foi poñente na Comisión de Financiamento Autonómico do Parlamento Galego e, aínda que non sei se é para poñer no currículum, polo que me contaron, indirectamente citado por Alfonso Rueda no seu discurso de investidura hai 15 días no Parlamento. Nen idea. Entón, acabasme de sorprender. Fico xo despois. Espero que para ben. O mellor confundiu se me dicir Alberto Feijó. Non, dixen indirectamente, non citou o teu nome. Bueno, Alberto ten este libro e todas estas intervencións que acabo de dicir falando de fiscalidade e da balanza fiscal entre Galiza e o Estado. Eu recoñezo que a min é unha materia que se me fai áspera, que é relevante, pero tamén é complexa e sobre a que seguro que nos dá claves moi interesantes. Entón, cando queires, Alberto. Bueno, pois moi boas tardes, moitísimas gracias por convidarme. Para min é unha honra estar aquí, especialmente, despois vendo tamén da lista de poñentes que tivestes, que a verdade é xente toda ela moi interesante. Eu teño o placer de coñecer algún deles, e realmente é xente que vale moito a pena. Hoxe, como decía Dani, vamos falar dun tema, é un tema, é certo, é un tema un pouco áspero, é un tema un pouco complexo, é un tema que ten moito número detrás, é un tema que ten moitas metodoloxías detrás. Entón, vou intentar expoñelo o máis claro posible, non me vou meter en líos. E do que vamos falar principalmente, vamos falar de que nos din esas balanzas fiscais, que é unha balanza fiscal, non? E que nos din esas balanzas fiscais para Galicia. E despois tamén vamos a ver que eu creo que é un enfoque un pouco erróneo centrarnos tanto no saldo fiscal dun territorio, e creo que debemos ir máis alá do que ten por detrás unha balanza fiscal. Unha balanza fiscal ten moitísima información contable, moitísima información sobre as relacións fiscais que se dan entre territorios, e eu creo que o que nos está dicindo a balanza fiscal, especialmente para territorios, é que, como Galicia, non, que ao fin e ao cabo temos unha renta inferior á media do Estado, é que o saldo é importante prestarlle atención, pero hai outras relacións económicas entre os territorios que son realmente moi importantes, porque no fondo están condicionando esas relacións fiscais entre os territorios, non? Entón, máis ou menos vamos ver eses resultados das balanzas fiscais para Galicia, partindo do famoso informe que se elabora dentro do Ministerio polo economista, principalmente de la Fuente, que é o principal,
o economista relevante, por así decirlo, nestes temas que ten o Ministerio de Man, vale? Que se chama De la Fuente, ele está entre Madrid e a Pompeu Fabra e demais. E despois vamos a ver, vamos comparar estes resultados que nos din estes informes do Ministerio cos resultados que eu elaborei, vale? E finalmente vamos a abrir o melón e vamos intentar centrarnos naquelas outras políticas, concretamente nunha concreta nos centraremos, vale, que é o investimento público e os efectos que ten para intentar darlle unha perspectiva máis ampla a esos resultados dos saldos fiscais, vale? Vou intentar ir lento, xa estadesme máis ou menos como unha hora, non? Aproximadamente, se non entendes calquera cousa, pois preguntade sin ningún tipo de problema, vale? Bueno, partimos de diferentes ideas, vale? A primeira dela é co debate sobre a descentralización fiscal no conxunto do Estado está moi centrado en aspectos facendísticos, vale? Pero hai outros temas que son realmente importantes, que condicionan esas relaciones fiscais e que non se teñen en conta, vale? Aspectos relacionados con desenvolvemento que son realmente importantes e que o aspecto da descentralización fiscal, a teoría da descentralización fiscal omite, vale? A teoría da descentralización fiscal non se preocupa do desenvolvemento económico como tal, vale? Hai que ter en conta que todos os estados do benestar, todos os estados modernos, por así decirlo, que teñen un estado do benestar desenvolvido, pois como é o caso dos estados europeos occidentais principalmente, ou o caso de Canadá, ou non me meto en Estados Unidos, porque en Estados Unidos non hai estado do benestar per se, é outro tipo de... non hai un estado do benestar, non hai, é un estado privado onde cada un paga a súa propia o seu propio por así decirlo bens e servicios relacionados co benestar, non? Educación, sanidade, bueno, a educación é pública, pero a sanidade e outros, a seguridade social e demais, eso é todo privado, non? Pois, en todos estes estados no cal contamos con un estado de benestar, para que exista e funcione mínimamente, ten que haber unha redistribución da renda, vale? Sin redistribución da renda, obviamente, o estado de benestar sería un estado caótico, non? Porque os servicios que proporcionaríamos en territorios que pertencen a un mesmo estado serían totalmente dispares, non? Imaginadevos se non houbera redistribución da renta, pois en España, non? Pois obviamente habería uns picos de estados do benestar completamente anómalos, non? E para medir esa redistribución da renta existe un mecanismo importante que é a balanza fiscal, vale? A balanza fiscal, no fondo, o que nos está dicindo é, bueno, como está actuando a administración xeral do Estado e como está dividindo, como está repartindo recursos a administración xeral entre o conxunto dos territorios cun obxectivo, non? Que principalmente é un obxectivo de equidade, que é que todas aqueles persoas que vivimos en diferentes territorios poidamos acceder a servicios públicos que son máis ou menos homoxéneos no conxunto dun Estado, vale? Que pasa ca balanza fiscal? Bueno, pois a balanza fiscal, como dixen, trata de analizar ese grado de redistribución de recursos, de renta que se fai dende a administración central, pero, obviamente, os resultados que nos proporcionan, como veremos, son moi dispares, vale? Cando collemos os informes feitos por diferentes institucións, ben sean organismos públicos ou ben sean puramente académicos, os resultados son dispares, non hai controvertidos, ademais, non hai resultados que, bueno, que son difíciles de comprender e que merece unha discusión profunda, non? Eu creo que outro dos problemas que ten a balanza fiscal actual é que faise un uso moi abusivo do saldo fiscal dun territorio, non? Parece que como todos os males e a explicación, pois acaba se dando a que como temos un saldo fiscal negativo, pois eso explica todos os nosos males, non? Os que teñen un saldo fiscal positivo, pois xa tamén se faise como un uso
realmente moi, se se me permite a expresión, moi amarillista, non? do saldo fiscal. É certo que durante os últimos anos pois bueno, estuvo excesivamente politizado, foi pouco riguroso o debate sobre as balanzas fiscais, polo tema que pasou polo tema de Cataluña principalmente, non? E iso perdeu seriedade, fixo que o saldo fiscal, que ao fin e a cabo sí que é importante, non? Pero fixolle perder seriedade aos resultados deste mecanismo, non? Este uso abusivo e a veces amarillista que se fixo do saldo fiscal, o que fixo foi que non prestáramos atención, como dixen ao comezo da ponencia, a outros aspectos e outras relacións económicas que son clave dentro da descentralización fiscal dun país, vale? As relacións financeiras, as relacións de comercios, fluxos de coñecementos, fluxos de tecnoloxía, as relacións migratorias. Esos son temas importantísimos, fundamentais, que condicionan as relacións fiscais entre territorios, e por culpa de que nos centramos en exceso na discusión dese saldo fiscal sin abrir moito máis as nosas miras, pois omitímonos, non? E, como poño aí, a descentralización fiscal implica relacións moi complexas, vale? Como dixen, outro tipo de relacións económicas moi complexas, entrelazadas entre sí, e que van moito máis alá da balanza fiscal, non? Polo tanto, repito, a balanza fiscal é un mecanismo importante, un mecanismo que reúne moita información contable, moita información económica, de moi difícil acceso. Para construir unha balanza fiscal necesitamos que o Ministerio nos dé acceso a fontes de información que non son públicas, como é o denominado SICOP, que é o Sistema de Información Contable Pública. Se non se entra aí, non se pode elaborar unha balanza fiscal. Aí están todos os registros contables de pagos e ingresos que ten a Administración Xeral do Estado, e, polo tanto, é un mecanismo complexo que reúne moita información, e que, claro, resumir toda esa información nun saldo é difícil, vale? É difícil, e ainda por encima non nos debemos de facer o esforzo de intentar ampliar ese debate, vale? Non centrarnos exclusivamente nesas relaciones fiscais. Hai tres preguntas para min claves que debemos responder a partir dunha primeira visión ou dunha primeira apertura que facemos dunha balanza fiscal ou dunha primeira lectura que facemos dos saldos fiscais que os obteñen a través dunha balanza fiscal, non? A primeira é se dende o eido económico podemos limitar o debate sobre a descentralización ás relacións fiscais, ou é preciso incorporar, vale, ao mesmo nivel outras relacións económicas. Esa é unha primeira pregunta que debemos ter en conta, especialmente, volvo a repetir, isto é importante para territorios como a nós, vale? Claro, cando somos territorios moi deficitarios, que cedemos moitos recursos, pois, bueno, pois claro, eles interesa, claro, que os que son territorios que teñen unha renta moi por encima da media, claro que les interesa denunciar que damos moito ao resto dos territorios, non? Pero territorios como a nós debemos poñer encima da mesa outras variables que explican, oye, sí, vos estades dando moitos cartos, pero é que aquí os cartos que dades non é por la cara, non? Dades cartos porque tedes unha recompensa por unha vía indirecta, vale? Por iso considero que é importante que o debate dos saldos fiscais, da balanza fiscal, incorpore outros elementos da economía, non? Outra pregunta importante: en que medida as balanzas fiscais refliten as relacións reais e os efectos indirectos e complexos asociados aos fluxos fiscais? Claro, cando nós vemos unha balanza fiscal de Galicia dentro do Ministerio, din que, claro, que recibimos a cantidad de diñeiro que recibimos, claro, se nos quedamos aí, pois é moi pobre, non? Esa información non está poñendo de manifesto moitos aspectos que hai por detrás, por exemplo, os asociados á seguridade social, non? Que Galiza fora un pobo tan emigrante que hoxe moitos emigrantes estén recibindo pensións de outros territorios, non é un proceso de solidaridade, é un proceso duns dereitos que unhas determinadas persoas que estiveron traballando noutro territorio ora teñen dereito
a cobrar unha determinada pensión, pero non un efecto de solidaridade ou de acción redistributiva da administración central, non? E en que medida a redistribución do gasto, isto sería a última parte da ponencia que quero expoñer, non? Do gasto promovida pola Administración Xeral do Estado fomenta aquí centrome xa directamente a actividade económica noutros territorios, é dicir, en que medida estas políticas redistributivas acaban sendo un motor, un impulso económico principalmente para os territorios centrais da economía, vale? Especialmente en España, para Madrid, para Cataluña, vale? E veremos que é importante, veremos que o investimento que fai o Estado aquí en Galiza, vale? Ten os seus efectos positivos, especialmente para aqueles territorios que concentran as principais empresas constructoras do Estado, vale? Bueno, centrándonos no que é unha balanza fiscal, aquí o debate en España empeza en Cataluña. Cataluña foi principalmente quen iniciou este debate nos anos 60, foi o primeiro en facer unha balanza fiscal. Obviamente daquelas as balanzas fiscais tiñan moitísimas limitacións porque nos anos 60 o Estado non estaba modernizado e polo tanto acceder a fontes de información contables por parte do Estado era prácticamente imposible, non? Pero bueno, hai que recoñecer que en Cataluña faise un esforzo e empezanse a facer as primeiras balanzas fiscais e ademais un esforzo multiplicado porque faise non só para Cataluña senón para o conxunto dos territorios do Estado, vale? De forma moi sinxela podemos definir, como vedes aí, a balanza fiscal do seguinte xeito, vale? Unha balanza fiscal pode ser entendida en un cálculo, vale? Unha estimación matemática, onde o que se fai é estimar a diferencia entre os recursos fiscais que aporta un determinado territorio á administración central e os recursos en formas de bens e servicios e investimentos que recibe ese territorio por parte da administración central. E vedes aí que hai dous principais resultados, non? Hai un déficit da nosa balanza fiscal ou hai un superávit da nosa balanza fiscal. Que quere dicir eso? Bueno, dice que temos un déficit na nosa balanza fiscal cando nós estamos aportando moito máis recursos, ou non vou empregar moitos, senón máis recursos dos que recibimos por parte da administración central, e dicimos que temos un superávit fiscal, vale, cando recibimos máis recursos por parte da administración xeral do que aportamos a ela, vale? Estos serían os dos principais resultados que pode proporcionar unha balanza fiscal. A balanza fiscal hai dúas metodoloxías, isto é un debate técnico que non me vou meter nel, pero hai principalmente dúas metodoloxías que son as principais, vale? Unha é a de carga-beneficio e outra é a de fluxo monetario. Son dúas metodoloxías porque no fondo teñen dous obxectivos completamente diferentes, como vedes aí, vale? Unha o que persigue a equidade e outro que persigue é analizar as relacións entre territorios, vale? Que quero dicir con isto? Cando nós vemos os informes do Ministerio, por exemplo, utiliza esa metodoloxía que vedes aí que é a de carga-beneficio. Eles o que lle interesa analizar é a equidade. Se os servicios públicos que se proporcionan en España están proporcionados de forma equitativa. Que quere dicir eso? Que independentemente dos impostos que nos paguemos e independentemente onde residamos, todos podamos acceder a un mesmo nivel de servicios públicos básicos, vale? É dicir, que independentemente da miña renta, independentemente de que eu viva en Galiza ou viva en Extremadura, todos poidamos acceder a un nivel relativamente homoxéneo de sanidade, de educación, de infraestructuras, de servicios públicos que nos poida proporcionar a administración xeral. Ese é o que mide unha balanza fiscal, é o que miden o que se emprega no 90% das balanzas fiscais que se fai, vale? A outra metodoloxía, que é a metodoloxía que desenvolveu Cataluña, daqui ven tanto debate, despois explicarei por que estas diferencias, vale? A outra metodoloxía é a metodoloxía do fluxo monetario, non? Dentro do fluxo monetario, non, mira, a min o de equidade non me interesa, vale? A min o que me interesa é o territorio en sí, vale? A min o que me interesa saber é canto aporta Cataluña
falo de Cataluña porque é onde desenvolveron esta metodoloxía, pero imaginadevos, a mí o que me interesa saber é cantos recursos está aportando Galiza á Administración Xeral do Estado, vale? O que me interesa saber é canto desos recursos nos devolve ou devolvenos a Administración Xeral, vale? Por tanto, aquí hai como dúas perspectivas, un é a da Administración Xeral, é dicir, mira, a min os territorios non me interesan, o que existen son persoas, e isto ben reflexado directamente nos informes o que din é o que existen son individuos, non existen territorios, e por lo tanto a mí o que me interesa é ver como están tratados os individuos, independentemente de que se sean cataláns, galegos, madrileños, o que sexa. E en Cataluña, repito, falo de Cataluña porque é onde desenvolveron esta metodoloxía, eles é o contrario, vale? Din, non, a mí o que me interesa é o territorio, e claro que me interesa saber onde reside un cidadán, non? Porque, bueno, aquí hai unhas... Eu comparto esta visión catalana, porque, claro, dende esta visión de equidade o que nos ven a dicir é que, pois, imagínense, un centro tecnolóxico que está en Cataluña, unha determinada sede de calquera administración pública que está en Cataluña, teóricamente aporta os mesmos servicios a todos os cidadáns de España, vale? Dende a perspectiva da carga-beneficio. Claro, Cataluña di, no, se unha sede dun ministerio está en Madrid, claro que un ministerio aporta servizos a todos os cidadáns de España, pero obviamente ten unhas implicacións directas de que esa sede este en Madrid, ten unhas rentas, será un emprego, será empresas auxiliares, consultoras e todo o que sexa que traballa para eles, é dicir, hai un impacto económico nese territorio, non? Entón, estas son as dúas perspectivas e, como vedes, claro, os resultados que nos van a dar van ser totalmente dispares, non? Daí que, claro, Cataluña dicía que España se está quedando con 14.000 millóns, con 8.000 millóns de euros, non? A Administración Xeral dicía, no, ese é falso, que nos estamos quedando con 1.000 millóns de euros simplemente, non? Claro, aí é que hai dous enfoques totalmente diferentes na estimación da balanza fiscal e, polo tanto, os resultados que nos dan pois son completamente dispares. Cal é a mellor metodoloxía? Bueno, pois claro, eso é un debate político case, non? Perdese a case o debate económico e vámonos máis a un debate político, vale? Pero esas son principalmente as dúas metodoloxías que responden a obxectivos diferentes e que un aspecto importante é a visión que se ten do territorio dos individuos, vale? Bueno, isto é un resumo, un cadro resumo das diferentes balanzas fiscais que se fixeron para Galicia, vale? Dende o ano 2000 ata o 2014, que foron as últimas que se publicaron. E como vedes aí, nos temos un superávit na nosa balanza fiscal, vale? É dicir, recibimos, aquí sí que vou empregar a expresión, moito máis recursos dos que nos aportamos, vale? Como vedes, prácticamente son todos a carga-beneficio, vale? Despois explicarei iso de bruto e relativo, pero non nos vamos a liar, e como vedes, bueno, pois representa un alto porcentaxe do noso PIB, vale? Chega en determinados momentos, na do 2012-13, certo que aí estábamos nunha crise económica moi importante, chegou case a representar o 12,3% do noso PIB, vale? Eso son 6.600 millóns de euros, son moitos cartos, vale? Esos son principalmente os informes do Ministerio, e estos que vedes aquí, bueno, o Estado de Casteles, que tamén foi o primeiro moderno que se fixo, e bueno, son cifras elevadas. Despois está outro que se fixo para o 91-97, que fixo Luis Caramés, que era un catedrático da Universidade de Santiago. El fixo as dúas metodoloxías, e ademais fixo algo importante, que foi eliminando a seguridade social, eliminando outros factores. Bueno, e aí vedes que co fluxo monetario, bueno, pois xa empezamos a discutir o tema, xa o saldo fiscal de Galicia xa non parece realmente tan superavitario, xa nos, de feito, para todo o período, Galicia registra un déficit na súa balanza comercial, vale? É dicir, Galicia estaría aportando máis recursos dos que recibiría, vale?
É certo que cando a nosa balanza fiscal comeza a variar é cando se incorpora o saldo da nosa seguridade social, vale? E aí é parte de por que no 2012, no 2013, 2014 o noso superávit é tan alto, porque claro, Galicia nos últimos 20 anos pois obviamente ten unha alta dependencia cada vez maior da seguridade social, vale? É unha sociedade, bueno, que se está envellecendo, que crea moi pouco emprego, temos tasas de actividades moi baixas, temos tasas de ocupación moi baixas en relación, xa España no seu conxunto estén, e nós témolas por debaixo de España, para que vos imaginedes, aquí en España temos tasas de ocupación ou de actividade do 50 e pico %, mentras que en Alemania teñenas do 70, do 80%, non? O sea, estamos moi por debaixo da Unión Europea, moi por debaixo dos países do norte de Europa, pero Galicia ainda por encima ten tasas inferiores á da media española, non? Entón, bueno, eso fai que sexamos que a nosa balanza fiscal veña cada vez máis influenciada polo noso saldo da seguridade, pola nosa conta da seguridade social, vale? Pero bueno, vemos aí que Caramesa nos está dicindo que, bueno, hai que analizar eses temas dende outra perspectiva porque o saldo varía, vale? Xa non somos tan superavitarios, vale? Vamos a centrarnos un momento no que nos di, vamos ver un pouquiño máis detalladamente o que nos di este sistema de contas públicas territorializadas, vale? Que, como vos dixen eu, emprega esa metodoloxía de carga-beneficio e desenvolveu unha de la Fuente. De la Fuente fai unha crítica ao que eran as balanzas fiscais que se estaban facendo ata o momento. El dicía que esas balanzas fiscais, bueno, que non eran feitas de forma axeitada, porque non nos permitía, por así dicilo, observar ben o que hai detrás, non? É certo que el fai un traballo contable potente, porque ten acceso a información que ninguén tuvo, tamén hai que dicilo, e, polo tanto, el fai un traballo moi potente, emprega esa visión da carga-beneficio e o xustifica desta forma. Eu creo que é importante, non? O que nos di é que a hora de imputar os gastos e ingresos as distintas comunidades autónomas, o importante é onde viven, isto que vos dicía ao principio de todo, o importante é onde viven os cidadáns para os cales se deseñan e executan as políticas públicas que estamos considerando e os contribuintes que en última instancia soportan os seus custos. A estes efectos, di de la Fuente, eu creo que isto é un aspecto importante para entender unha balanza fiscal, non importa onde estén localizados físicamente as unidades administrativas que producen e xestionan boa parte de tales servicios, nin os centros de produción das empresas que lles proporcionan os inputs intermedios necesarios a tal fin. Bueno, eu creo que isto é un debate case aparte das balanzas fiscais. Eu podo compartir determinados aspectos, pero hai outros que non os comparto, non? O centro oceanográfico, os recursos prácticamente, cando vemos o centro oceanográfico, van para Vigo, non? Teóricamente, eses recursos afectan a todos os españois. Sí, claro que afectan a todos os españois, porque todos temos unha mesma nacionalidade, pero o impacto económico está o facendo en Vigo, non? O Museo do Prado, claro que é un ben de todos os españois, pero claro que obviamente ten un impacto moito maior en Madrid que na Coruña, porque en Coruña obviamente non está radicado o Prado, non? Entón, bueno, con eso podíamos falar de moitas outras institucións, incluso outras moitas empresas públicas que hai e que están radicadas onde están radicadas, non? E polo tanto, claro que hai un impacto, aí. De la Fuente recoñece iso, despois cando fai este informe intenta facer algúns reaxustes, pero bueno, para min isto é algo polémico e creo que merece unha discusión, non? Bueno, estos son os resultados que nos marca de la Fuente, vale? Para Galicia, para o conxunto de España e para Galicia concretamente e para o período 2011-2014, vale? E aquí vemos como
podemos sinalar 4 aspectos importantes, non? O primeiro é que só hai 3 comunidades autónomas que aportarían recursos de forma neta ao conxunto do Estado, e estes territorios serían Baleares, serían Cataluña e sería Madrid, vale? Estos son os 3 principais territorios que aportan recursos. Despois está unha anomalía da economía española, porque é unha anomalía que é a Comunidade Valenciana, non? Eu creo que a Comunidade Valenciana é a maior anomalía de España dos últimos 30 anos, porque sufriu un proceso de diversencia económica alucinante, un retroceso de renta per cápita alucinante, bueno, destruiu moitísima industria, foi unha transformación da súa economía que foi un auténtico disparate, que agora están sufrindo, levan anos sufrindo as consecuencias, non? Pero Valencia, velo aí, está en vermello aquí, debaixo de Cataluña, tamén cando se lle saca a protección social, tamén estaría aportando recursos de forma neta, non? Despois temos País Vasco e Navarra, que, como sabedes, eles teñen o seu propio sistema fiscal, o concerto, non? E, claro, vedes aí que de la Fuente denuncia isto porque, teóricamente, estes territorios, aínda por riba de ter un sistema fiscal propio, estarían recibindo máis recursos dos que aportaría. Non é o tema hoxe, pero eu creo que o problema do concerto non é o concerto por sí, sino que o problema do concerto é que no fondo é moi pouco transparente, vale? No fondo o concerto é certo que hai unha fórmula, e esa fórmula intenta incorporar pois o que debe proporcionar País Vasco e Navarra ao conxunto da administración, facendo unha estimación pois do que sería os servicios sociais, principalmente o estado do benestar, pero no fondo esa fórmula non se pon de manifesto, unha negociación totalmente bilateral entre o goberno de España e o goberno do País Vasco, non o goberno de Euskadi. Entón, non hai un problema no concerto, o que si hai teóricamente, falo polo que di de la Fuente, no que habería para ele un problema é que non é transparente ese cálculo e que necesita ser revisado, non? E despois estaría Galiza, vale, que o seu saldo sería, é dicir, estaríamos recibindo 6.000 millóns de euros máis do que aportamos, vale, que iso implica o 11,3% do noso PIB, pero ollo, porque cando sacamos a seguridade social, a protección social, como vedes aí, o que recibimos de máis redúcese moito. De feito, somos, junto con Asturias tamén, polo que foi toda a minería ali e demais, Asturias ten un peso da seguridade social enorme, moi grande, e Galicia e Asturias son onde máis peso ten ou máis impacto ten a seguridade social na balanza fiscal no seu conxunto, vale? Hai outros territorios, pois tamén está algo Extremadura e tal, pero Galicia e Asturias teñen un impacto moi grande da seguridade social na balanza fiscal do seu territorio. Bueno, pois como vedes aí, hai unha diferencia do 7,5% do noso PIB, é dicir, de 4.000 e pico millóns de euros, vale? Eso son moitos cartos, é dicir, a seguridade social, repito, isto é un problema grave que ten Galicia pola súa estrutura demográfica, a súa estrutura productiva, o seu mercado laboral. Somos moi dependentes nestes momentos, ou moi dependentes non me gusta dicilo, pero si estamos non sei que palabra empregar aquí, non? Pero sí que temos un impacto moi importante da seguridade social na nosa economía, vale? E como vedes o resto, pois serían como os territorios que reciben, vale? É dicir, resumindo, existirían 3 principais territorios que son os que aportan os recursos netos ao conxunto do Estado, e o resto dos territorios, deixamos fora País Vasco e Navarra, o resto dos territorios estaríamos recibindo recursos demais, vale? Iso que nos din o último informe do Ministerio, vale? Que é para eses anos 2011-2014. Este é un gráfico que intento poñer de manifesto a diferencia
entre o saldo fiscal cando se ten en conta a Seguridade Social e o saldo fiscal cando non se ten en conta a Seguridade Social. Como vedes, o terceiro, empezando pola vosa esquerda, é Asturias, e vedes que cando se lle saca a Seguridade Social, pois o gris oscuro é con Seguridade Social e o azul clariño é sen Seguridade Social, vedes Asturias, o peso é tremendo, non, da Seguridade Social. Por eso que é moi importante analizar con cautela o saldo, porque a nós nos din, non, é que Asturias recibe 5.000 millóns de euros de máis, claro, sí, pero é que 4.000 é pola Seguridade Social, non? Entón, ollo cos datos brutos, porque os datos brutos e o saldo fiscal bruto non nos proporciona nada, non? O que facemos é enrevesar o debate, facelo menos transparente e, polo tanto, obter menos información, non? E Galicia, que é a 1, 2, 3, 4, 5, 6, é a que está despois de Extremadura, como vedes tamén ten un peso importante da Seguridade Social. Castela e León tamén sería importante e, bueno, Cantabria tamén o vedes importante, pero as máis destacables na diferencia entre Seguridade Social e sen Seguridade Social serían Asturias e Galicia, vale? Bueno, isto é máis ou menos non, é o cadro, saqueino directamente do informe de La Fuente para que vesades o que nos imputan os gastos, os ingresos que realmente nos estaríamos proporcionando, recursos que nos estaríamos proporcionando ao conxunto do Estado, vale? Vedes que en IRPF, que é o primeiro que sale, vale? Nese período os ingresos totais do Estado foron dunha media 80.000 millóns de euros e Galicia estaría proporcionando casi 4.000 millóns de euros, vale? Que é como 4,86%. Bueno, iso ten a súa lógica porque temos unha renta inferior á media, polo tanto, obviamente, pois aportamos menos do que deberíamos aportar, non? Estaríamos, pero despois, como vedes, prácticamente nos movemos en torno ao 5-6%, vale? E isto é o lógico. O lógico é que un territorio aporte en base á súa riqueza, e como sabedes máis ou menos o noso PIB no conxunto de España vai caendo e tal, pero máis ou menos sitúas entre o 5,3 e 5,4% do conxunto, vale? Por lo tanto, o lógico é que un territorio aporte en base ao seu peso no conxunto do Estado, vale? E, bueno, é lógico, máis ou menos, como vedes aí, é lógico os resultados e as imputacións que vemos aí, porque máis ou menos nos movemos en torno ao 5, algo por cento, vale? Ese é o sentido, sería o correcto, non hai moito que discutir aquí. Un aspecto importante, o aspecto é o imposto de sociedades. Hai veces que escoito, dice, claro, é que se as empresas non tuveran con sede en Madrid e demais, desde unha perspectiva da saldo fiscal, eso, da balanza fiscal, iso non importa onde estea radicada a empresa, vale? Por qué? Porque o imposto de sociedades é un imposto que recada directamente o Ministerio de Facenda, vale? As empresas pagan directamente ao Ministerio de Facenda, por lo tanto o Ministerio de Facenda, cando recolle o conxunto de ingresos que veñen dos impostos de sociedades, imaginadevos esos 20.000 millóns de euros que máis ou menos estamos recadando ahora, que por certo é un 50% menos do que recadábamos no 2010, o que fai é como redistribúe, non? Como imputa ese imposto de sociedades. Bueno, o que fai é a través do valor engadido bruto que aporta cada territorio, vale? Por tanto, aí non importa moito onde este radicado unha empresa ou outra, que decir, realmente está reflexado nese 5 o que representa Inditex en Galicia, vale? Por que? Porque o noso o PEP textil aquí é moito máis importante que en calquera outro territorio, vale? Porque temos principalmente esa empresa. Por tanto, teóricamente, esa imputación recollerías a eso. Neste caso non importaría moito onde estea radicada, porque vai directamente ao Ministerio, vale? Non hai o imposto de sociedades non o recada as comunidades autónomas. E despois, como vedes, o IVA, pois estamos no 5,9, que isto imputas a través dos denominados índices de consumo, vale? Que máis ou menos en Galicia estamos nun 6%, vale? E estos serían os gastos.
E os gastos, así como nos aportamos riqueza, nos aportamos ingresos en base ás nosa riqueza, o que representa a nosa riqueza sobre o conxunto do Estado, nos vamos recibir recursos en base ao que representa a nosa poboación no conxunto do Estado. Eso é o que teóricamente debería ser, non? Dende unha perspectiva dunha equidade perfecta, por así decirlo, vale? Entón, máis ou menos como a nosa riqueza está prácticamente ao mesmo nivel co noso peso da poboación, nos estamos no 5,4%, representamos como máis ou menos o 5,4% do PIB de España, a nosa poboación tamén representa como 5,3, 5,4%, máis ou menos o que nos aportamos e o que nos recibimos tería que ser máis ou menos o mesmo, vale? E, efectivamente, estamos aí, vale? Hai algúns aspectos que chaman a atención, por exemplo, das infraestructuras. É certo que nese período estábase facendo AVE aquí a Galicia, e aí Galicia recibiu moito máis investimento. Ademais, hai que ter en conta que durante ese período conxelouse o gasto, entón o que se fixo era xa gasto moi comprometido, o outro conxelouse todo, entón claro, iso fixo que o gasto que se fixera en Galicia representara aínda moito máis do que é, non? Estarían algunhas axudas regionais e sanidade e consumo que realmente nos aportan eso, que non se sabe moi ben, honestamente, porque nos imputan ese gasto, vale? E despois imputaríannos moito menos en vivenda, transportes e comunicación, e en agricultura, gandeiría e pesca, vale? É curioso tamén que en pesca, que sendo territorios bastante importante, o que pasa que a axuda en pesca é certo que ven principalmente pola Unión Europea, e agricultura tamén, obviamente pola PAC, pero tamén hai outras axudas que son directamente do Estado e que non depende da Unión Europea e que van principalmente a outros territorios máis como Andalucía, Murcia e parte de Extremadura, vale? E despois aquí tamén estaría o de industria e comercio, que son algunhas subvencións que se dá a algunha empresa, e intereses da débeda, vale? Aquí é outro tema interesante tamén, que é, bueno, como dividimos a débeda do conxunto de España, porque isto faise, non? O Estado ten que pagar intereses, non? Ten que pagar xuros pola débeda que ten, vale? E a que esa débeda, imputar ese pago de xuros que está facendo o Estado, tamén é complexo, non? Porque especialmente neses anos o Estado endebedouse para algo moi concreto, non? Que foi un rescate financiero, axudas a determinadas comunidades autónomas e demais. Por lo tanto, claro, imputar esa débeda é moi discutible, vale? E como se fai esa imputación? Pois tamén é moi discutible, non? Aquí nos imputan case o 7%, de feito somos, non o puxen aquí, pero seríamos o terceiro territorio que máis débeda nos imputarían nese momento, e teóricamente nos imputan esa débeda polas infraestructuras, vale? Polo investimento que se fai no AVE. Pero obviamente a débeda dese período non ten que ver moito co AVE, vale? Ten que ver máis ca reestructuración financiera, co FLA, co Fondo de Liquidez ás comunidades autónomas, co Fondo de as eléctricas e demais, e polo tanto ese é un tema tamén moi discutible, non? De feito, somos como a 1, 2, 3, 4, 5, a sexta comunidade autónoma, perdón, dixen antes a terceira e a sexta, que máis gastos financeiros nos imputan, vale? É curioso porque vedes que como que as máis, estaría como Cataluña, Valencia, Madrid, non? Navarra, son as que menos débeda lle imputan, e as que máis nos imputan son os territorios de menor renda, vale? Teóricamente, porque claro, porque estes imputan a débeda en base ao que reciben, o gasto que reciben, non? A medida do gasto. Entón, claro, como estes son os que máis gastos reciben, o que máis distribución se leva a cabo, entón nos imputa máis débeda, non? E claro, isto ainda fai desvirtuar aínda moito máis o saldo fiscal dun territorio, non? E unha cuestión importante é que moitas veces dase o saldo
fiscal sen ter en conta estes gastos financeiros, vale? Se non se teñen en conta estes gastos financeiros, estes gastos da débeda, por así dicilo, pois cambian bastante tamén os saldos fiscais, non? Imaginadevos, por exemplo, isto é o azulo, que sería o gasto, o saldo fiscal dun territorio sin ter en conta eses gastos da débeda, e a primeira columna é o saldo fiscal dun territorio bruto, por así dicilo. Bueno, pois como vedes, os gastos son realmente moi importantes, a diferencia, non? Vedelo por exemplo, para Andalucía, para outros, para Galicia, vedelo aquí abaixo, non? Hai realmente un cambio no saldo fiscal dun territorio bastante importante, vale? Por tanto, hai dúas variables que condicionan moito un saldo fiscal. Unha é o Seguridade Social e outra é os xuros da débeda, vale? E son moi polémicos os dous. Unha é o saldo da Seguridade Social, porque ao fin e a cabo son dereitos que ganou un traballador e, polo tanto, merece unha conta aparte e non merecen metelos aquí. E outra é os gastos financeiros, que claro, que podemos establecer moitas hipótesis de imputación, así como tamén non imputalos, vale? Non imputalos, porque teóricamente esa débeda vais estar pagando de forma constante. E cando sacamos esa seguridade social e ese saldo e esos xuros da débeda, obviamente o saldo fiscal dun territorio varía moi notablemente, vale? Moi notablemente. De feito, isto sería como a últimos datos, non? Cando sacamos a seguridade social e sacamos os xuros da débeda, pois Galicia queda con un superávit de solo 100 millóns de euros, vale? Prácticamente estaríamos en equilibrio de feito, vale? Por lo tanto, estes dous factores son os que condicionan realmente ese saldo que aparece ao principio de 6.100 millóns, pois como vedes é principalmente dado pola Seguridade Social e principalmente dado por eses gastos financeiros. Cando eliminamos eso, Galicia, como vos dixen, prácticamente manteríase no equilibrio. Por qué? Porque o noso peso, entre a nosa relación entre a riqueza que representamos no conxunto do Estado e a poboación que representamos no conxunto do Estado está prácticamente en equilibrio, vale? O noso PIB e a nosa poboación representan máis ou menos o 5,3, 5,4, máis ou menos, por aí andamos, do conxunto do Estado, vale? Bueno, iso é o que nos dicía, ollo, o sistema de contas públicas territorializadas, pero se vamos a unha balanza a que eu elaborei, vou pasar xa directamente aos resultados, vale? Esta sería polo fluxo monetario, a que vimos anteriormente. Anteriormente era a balanza fiscal elaborada polo Ministerio e ca metodoloxía de carga-beneficio, é dicir, analizando esa equidade, e a través desto que analizamos o fluxo monetario e a relación directa entre Galicia e administración, entre a administración central, non? Entón teríamos un saldo fiscal básico onde solamente se teñen en conta os servicios e bens públicos e investimento que realiza a Administración Xeral do Estado en Galicia, e como vedes aí, estaríamos aportando máis recursos dos que recibimos. Cando engadimos os gastos financeiros, vale, empezaría, por así decirlo, a ter un superávit, a ter nós un superávit na nosa balanza comercial, pero tampouco un superávit realmente moi elevado, vale? De feito, no último ano poderíamos decir de novo que estamos máis ou menos en equilibrio, vale? Un superávit de 276 millóns de euros, pero ese máis ou menos en equilibrio. E cando engadimos as prestacións por desemprego, o gasto en seguridade e protección social, aquí ao final nesta columna amarilla vedes realmente
vede realmente que é cando o noso saldo da balanza fiscal realmente aparece cun alto superávit, vale? Aquí fago a comparativa entre o que é esa balanza fiscal, entre estes datos de aquí, a comparativa co que nos di o sistema de contas públicas territorializados. É dicir, na balanza fiscal ampliada estaríamos nunha metodoloxía, que é esa metodoloxía do fluxo monetario que empregaron os cataláns e demais, e no sistema de contas públicas territorializadas estaríamos coa outra metodoloxía que intenta medir a equidade, e vedes que empeza a haber diferencias considerables, vale? É dicir, hai diferencias que se sitúan no 2 e pico % do noso PIB, vale? Que son diferencias, pues, bueno, bastante considerables, vale? Por lo tanto, tres principais reflexións. Unha, é certo que temos un superávit na nosa balanza fiscal, pero que ese superávit que nós temos vendado principalmente polo noso saldo na Seguridade Social e polos intereses de débeda que se nos imputa, vale? Cando eliminamos eses dous elementos, máis ou menos o noso saldo fiscal está en equilibrio, repito, porque a poboación e o PIB de Galicia sobre o conxunto do Estado máis ou menos estamos en equilibrio, vale? E cando analizamos as dúas metodoloxías tamén vemos que existe unha diferencia considerable, pero a principal idea é que ese saldo fiscal bruto que nos vemos parece moi elevado, pero é moi elevado porque ven condicionado principalmente por esas dúas contas, vale? A conta da Seguridade Social e os xuros da débeda. Iso é algo moi importante que non se transmite cando ora xa non se fala tanto delo, pero non se transmite cando houbo esa polémica tan importante, vale? Bueno, esta foi unha primeira parte, ora pasa unha non sei como vou de tempo. 15 minutos. Va, no, pero en 15 minutos perfecto. No, pero en 15 minutos perfecto, sí. Falei de que o saldo fiscal é importante porque recolle moita información, non nos paramos aí, senón nos volvemos logo con tanta información, pero debemos abrir o debate, vale? Debemos abrir o debate porque as relacións económicas entre territorios son relacións moi complexas, engloban todo tipo de relacións comerciais, como dicen, migratorias, tecnolóxicas, de coñecemento, financeiras, é dicir, son realmente moi complexas e engloban iso, non? Pero ademais deso, ademais desas relacións hai outros fluxos que son os que denominou como os fluxos interterritoriais non explícitos, vale? Son eses fluxos que derivan desa política redistributiva que fai o Estado, vale? E que acaba converténdose non só nunha axuda ou nunha política redistributiva, sino tamén nun motor económico, principalmente para os territorios centrais do Estado, vale? Entón, no que nos vamos, hai varias, pero podíamos sinalar varias, pero no que nos centramos aquí é no da contratación pública especialmente, non? Bueno, este é un esquema co que trato de explicarvos eu estes fluxos, non? Imaginadevos Galicia, vale, aporta recursos á Administración Xeral do Estado, vale, e a Administración Xeral do Estado, cando recibe todos os recursos por parte dos diferentes territorios, leva a cabo unha redistribución deses recursos, non? Unha parte son gasto en bens e servicios e investimentos que fai de forma directa, non hai intermediarios entre eles, vale? E hai despois outra parte desos bens e servicios públicos e os investimentos todos, obviamente, que son realizados a través dunha externalización, vale? Ben sexa a través dunha subcontrato, dunha contratación pública, vale? É dicir, hai empresas privadas que son os que proporcionan esos servicios públicos que teóricamente paga a Administración
a administración central, vale? E para eso o que se fai é contratar a determinadas empresas. Cando se contrata a esas determinadas empresas, obviamente, aí estáse xerando toda unha serie de beneficios económicos para esas empresas, vale? Pero non só para esas empresas, sino tamén para os territorios que concentran esas empresas. Isto é un debate moi interesante en economía, vale? Ahora hai moitos estudios que tratan de analizar, bueno, a ver, que contratacións, como contratan os estados, non? A que empresas benefician, a que empresas non benefician, porque hai algo moi importante en economía, despois se queredes o sinalo máis tarde, que é a unidade de mercado, vale? Hai algo, un aspecto central na economía actual, casi como o santo grial da economía actual, que non se pode romper a unidade de mercado, non? Entón, moitos estudos en economía o que se trata de analizar hoxe en día é se a administración central favorece a moitas empresas que lles interesa e rompen esa unidade de mercado, non? Ou non a rompen, non? Bueno, cando se contratan estas empresas, como vedes aí, xéranse varios fluxos, non? Por unha parte, a empresa construí, imaginadevos, unha infraestructura, vale? Unha ponte grande, imaginadevos, vale? A administración central di, vou construir Rande, obviamente hai un activo que beneficia a Galicia, que é Rande, pero ao mesmo tempo hai unha empresa, imaginadevos, ACS, que construe Rande, vale? ACS aí vai ter diferentes fluxos, vale? Un é os gastos xerais que ten a empresa, cando unha empresa fai unha contratación pública, un 12% do orzamento teóricamente para gastos xerais, vale? Deseño, consultoría, análisis e demais, vale? Hai unha compra a proveedores, vale? A ACS necesita comprar materiais, necesita contratar empresas, por lo tanto hai un movimento de empresas auxiliares. Hai beneficios e o propio beneficio industrial, vale? Cando vamos a unha contratación pública, o beneficio industrial que nos marcamos no noso orzamento é un 6%, despois, claro, a mellor é dun 20 ou dun 30%, porque obviamente as empresas saben xogar con eso, e despois hai os impostos que se xeran, vale? O imposto os impostos da renda, porque se contratanse persoal, o imposto de sociedades, créanse novas empresas, esas novas empresas tamén pagan novos impostos, novas contratacións, é dicir, créase todo unha serie de fluxos que son os denominados fluxos interterritoriais non explícitos e que benefician a esas empresas, a eses territorios principalmente, onde se concentran as empresas, as principais empresas contratistas, vale? Bueno, este é un resumo, por exemplo, centrándonos na política de infraestructuras da Administración Central en Galicia, da contratación para infraestructuras da Administración Central en Galicia, vale? Para ese período que víades vos aí, 2011, este para 2005, 2008, non puxen aquí os datos, 2005-2013, houve un total de 7.100 millóns de euros que se licitaron en obra pública en Galicia, vale? E as 20 principais empresas contratistas absorberon casi 5.000 millóns de euros, vale? É dicir, o 68% deses 7.000 e pico millóns. Absorberon moitas máis, vale? Aquí puxen os nomes importantes das empresas, pero despois cando vamos ás restantes, a ese 30% restante, son matices ou están participadas principalmente polas 5 grandes, vale? ACS, FCC, Ferrovial, esas son as principais, pero despois son accionistas mayoritarias desas outras pequenas empresas, vale? Por lo tanto, prácticamente estas 5 empresas concentran, estas 20 empresas concentran prácticamente toda a obra pública, non? Porque aí vemos que Texa, por exemplo, pertence ao grupo tamén ACS, non? Entón, bueno, como vedes aí, esas serían como estaría dividido, 20 empresas, perdón, estas serían as 20 principais empresas, 5 empresas serían galegas, vale? Copasa, Puentes e Calzadas, San José, Oca, Taboada e Ramos, algunhas destas Oca creo que xa está fora. Despois estaría unha asturiana que sería Coprosa e despois as outras serían todas con sede en Madrid, vale? É certo, con sede en Madrid todas, é certo que para poder optar a licitacións de obra pública, estas grandes empresas galegas teñen tamén sede en Madrid,
vale? De feito, elas non poden optar, hai por lei, para poder optar en Madrid, teñen que estar, a licitación dos ministerios teñen que ter sede tamén en Madrid, non? Precisamente porque teñen que estar en contacto co ministerio, non sei que, non sei quanto, obliganlles a ter sede en Madrid, vale? Por lo tanto, como vedes aí, 14 empresas son madrileñas, 6 serían non madrileñas, 5 galegas e unha asturiana, pero todas estas tamén teñen sede en Madrid. Por lo tanto, parte dos gastos xerais que fan estas empresas, por non dicir todo, esos gastos xerais de consultoría, de diseño de proxectos e demais, non as fan na súa sede en Galicia, senón que as teñen que facer tamén en Madrid, vale? Esa actividade económica non a seren aquí, que acaban aserando tamén en Madrid, non? Vou saltar isto porque é bastante complexo e vou ir como resultados finais, vale? Que nos din estos fluxos interterritoriais non explícitos? Bueno, pois dinnos que o conxunto de beneficios industriais, o conxunto de gastos xerais e o IBE, vale, que xeraron este conxunto de empresas para este período, dependendo da hipótesis, dependendo de como se estime, de que porcentaxe se empregue de beneficio industrial, vale? Pois variaron de 2.200 millóns de euros aos 1.500 millóns de euros, vale? E da seguinte xeito, desos 1.200, o 88% radicaría en Madrid, claro, porque é máis, a diferencia é relativo, polo tanto, dende 87 a 88% de todos esos fluxos radicaríanse en Madrid, entre o 10 e o 12% estarían en Galiza e en Asturias quedaríase entre o 1%, vale? O 1%. Para que teñades unha idea disto, para ese mesmo período, Galiza recibiu do Fondo de Compensación Interterritorial 1.296 millóns de euros. É dicir, o que teóricamente recibimos dun fondo de converxencia para os territorios de menor renda, non? É o que ganarían simplemente, ou ganaría non, é o volume de negocio e de actividade económica que se daría en Madrid todas estas empresas constructoras polo investimento que fai a Administración Xeral en Madrid, en Galicia, vale? Isto sería principalmente o dato a ter en conta. Por lo tanto, esa política redistributiva acaba, vale, ten outro componente a través das subcontratacións que se fan ás diferentes empresas, acaba serando unha actividade económica de grande importancia, porque isto é simplemente un exemplo para Galiza, pero imaginadevos o que foi toda a construción do AVE, non? E o impacto que esta construción tuvo en todas estas, ao fin e a cabo, estas empresas naceron, empezáronse a impulsar, non? Co diseño das grandes infraestructuras cos fondos europeos, non? Pois imaginadevos este volume para o conxunto de todas as comunidades autónomas, non? Para que teñades un detalle, a Y vasca as licitacións solicitou que fora o propio País Vasco que nas fixera, non? Tontos non foron. Por lo tanto, este é un exemplo, pero imaginadevos nos Sergas, non? Todas as externalizacións e contratacións públicas, os Sergas, dos orzamentos de 4.000 e pico millóns que ten de orzamentos, 1.000 millóns son contratacións a empresas, non? É un volumen enorme de recursos, enorme, non? E moitas desas empresas obviamente non están radicadas aquí, son grandísimos grupos de servicios que tamén están radicados fora, non? Imaginadevos en servicios sociais, non? É dicir, é algo realmente moi importante, moi polémico en economía, porque eu creo que é un tema moi interesante, pero está o famoso unidade de mercado e o sesgo na contratación, e iso vai contra principales ideas do libre mercado, e polo tanto aí non nos deixan intervir, pero eu creo que é un tema que merece especial atención, non? E que conclusión, se xa remato? Sí. Vale. Bueno, para comprender mellor
o impacto real dos investimentos públicos que se fan nun determinada rexión non me gusta utilizar, rexión é Murcia, non somos máis ben un territorio. É necesario reavaliar as relacións económicas que existen entre os territorios máis e menos desenvolvidos, vale? É dicir, non cando vemos eses investimentos hai que ver como afectan eses investimentos de forma indirecta a Madrid, claramente, e como nos afectan a nós, de que forma, de que diferente forma nos afectan, non? Como vedes aí, cando o investimento público que realiza a Administración Xeral do Estado acaba por converterse nun motor adicional de crecemento económico nos territorios centrais, a pesar de que os territorios con maior renda son contribuintes netos, como vimos anteriormente, son os que aportarían recursos ao conxunto do sistema, vale? Tamén é interesante ampliar as variables incluídas nas análisis das balanzas fiscais para comprender as formas nas que as rexións con maior renta poden sobrecompensar esa cesión de recursos. É dicir, eles ceden recursos, obviamente, isto é como a Unión Europea. Claro que a Unión Europea, claro que a Alemania cede recursos, claro que a Francia cede recursos, pero claro que non os cede gratis. Claro que eles o que buscan é unha ampliación de mercado, non? Expansión de mercado para as súas empresas, eso está claro, non? Cando vemos esta análise, levámola a cabo para os fondos europeos, hai análisis da OCDE moi ben feitos que ven como dos fondos todos europeos as principais beneficiarios foron moitas grandes empresas alemanas, francesas e suecas, non? Que eran as empresas que tiñan principal tecnoloxía, coñecemento, e venderon toda esa tecnoloxía e coñecemento aos países que se foron incorporando á Unión Europea, non? E, polo tanto, unha parte desa política de transferencia de rendas entre os territorios, esa política redistributiva, acaba xerando procesos de concentración e descentralización da actividade económica nun determinado territorio, vale? A concentración de empresas de servicios e de construción que se levou a cabo en Madrid foi alucinante, non? Todas as empresas constructoras que a maioría delas non naceron en Madrid, que naceron fora, acabaron todas radicándose por propia política da Administración Xeral do Estado, que a intencionalidade da propia Administración Xeral do Estado acabouse por concentrar e centralizar todo en Madrid, non? E quería deixar como tres reflexións a maiores que creo que son importantes, especialmente para territorios, volvo a repetir, como Galicia, non? A primeira delas é que, como veño repetindo, as relacións fiscais son reflexo de outros fluxos que condicionan as saldos fiscais e as relacións fiscais entre territorios, e, por tanto, é importante ampliar este debate, incorporar novos fluxos para poder entender mellor estas relacións fiscais, vale? Un aspecto moi importante que eu creo que en todos os países que teñen descentralizados fiscalmente, como é o caso de España, non podemos esquecer que o éxito en termos de estabilidade e aceptabilidade de todo o proceso de descentralización ou incluso de propia integración económica, como acontece na Unión Europea, é polo menos tratar de garantir, xa non vou ser moi optimista, pero tratar de garantir que non se produzan procesos de diverxencia. Xa non falo de que se produzcan procesos de converxencia, non? Eso cada vez é máis difícil en economía, máximo co marco actual, pero polo menos xa intentar que non se produzcan procesos de diverxencia, porque aí é cando veñen realmente os problemas. Eu creo que nos últimos anos ese é o gran problema España. Eu creo que hasta os principios de 2000 houve un proceso interesante de converxencia na economía española, pero a partir, xa a finales dos anos 90 empeza a haber rasgos moi característicos de procesos de diverxencia importante, non? O caso da economía valenciana é alucinante, o caso de como creceu a economía madrileña é alucinante, un proceso de concentración e de aceleración económica sin precedentes. O caso da propia
de propias zonas de Castela, da famosa España vaciada ou demais, creo que son síntomas creo que non, é o reflexo dunha economía que non está conversendo, de que é cada vez máis dispar, e polo tanto eu creo que en estados modernos como os europeos occidentais, que teñen estados do benestar, creo que é moi importante, volvo a repetir, xa non son moi optimistas, pero polo menos tratar de asegurar que non haxa procesos de diverxencia, non? Creo que este outro factor moi importante resulta fundamental que intentemos deseñar mecanismos de intervención pública que traten de compensar aqueles, ou que traten non de compensar, non me gusten esas palabras, non, que traten de proporcionar ferramentas a aqueles territorios de menor renda para poder levar a cabo procesos de converxencia. Xa non vale con transferencias, que son importantes, claro que son importantes, non? Por suposto, claro que se recibimos máis cartos e máis axudas, por suposto que mellor, non? Ollo que tamén hai que saberlas xestionar, non sempre se saben xestionar estas axudas, pero creo que hai que buscar mecanismos de mercado que nos proporcionen algún tipo de ventaxa competitiva con respecto a outros territorios que xa están moi avanzados, non? Porque claro, e iso é difícil, eu entendo que é moi complicado, máximo no marco actual e con esa visión de que hai que, da importancia que se dá a unidade de mercado e que non pode haber políticas que rachen a unidade de mercado, xa non só en España, ora na Unión Europea no seu conxunto, pero temos que intentar buscar mecanismos que nos axuden, porque senón nestes momentos non é fácil facer desenvolver territorios, non? Como é o caso galego, ademais que estamos tan afectados tamén polos nosos veciños portugueses, necesitamos algún tipo de ventaxa competitiva, non? Porque se non a temos realmente é difícil, é moi difícil competir, non? Nada máis pola miña parte, moitas gracias, disculpade por tanto trabalenguas, gracias. Bueno, pues como nos quedan 10 minutiños, se tes alguna pregunta. Eu quería facer unha pregunta. Sí. Hai algún traballo feito que recolla que parte da produción, por exemplo, catalana, ou madrileña, ou de Zaragoza, ou valenciana, que parte desa produción interior ou de renda tamén procede de Galicia? E se pode explicar o por qué. Dixetes na primeira parte que é igual que estén situadas, que é igual, que é irrelevante que estén por domicilio fiscal en Madrid ou onde se pero sí que colocan aquí empresas que, por exemplo, estemos na ría de Pontevedra que se dedican a crear recursos. As madeiras, eu traballei nunha leiteira con leite. Pois o leite, por exemplo, non é necesario que as empresas extractoras dos recursos, senón que nós mesmos, por exemplo, o leite vai a producir riqueza, renda, salarios. Por exemplo, iban a Pascual ou iban a Zaragoza, a León, ali nos simplemente mandamos a materia prima. O produto que se está facendo ali é noso. Sí, totalmente. A madeira tamén, collemos madeira, levamos para lá, entón esa madeira se produce en armarios ou cousas moi bonitas como estas, e logo despois esa parte de renda é nos. Hai algún traballo que indique, bueno, de enerxía, por exemplo. O traballo se pode facer se traballamos cos inputs, nada máis, que vemos que representa e tiramos unha relación, unha proporción ao produto final e decimos, tanto é noso. Hai algún traballo deso que diga que nós, como produción ou como facilitadores, facilitamos que se coloquen así específico non o hai. Porque é moi fácil que, producen ali tal, pero estamos nós e podemos... Pois había que fazer un traballo deste tipo. Sí que hai, o que pasa que claro, hai en parte sí que hai estudios a nivel xenéricos de determinados sectores económicos, cal é o valor engadido dese sector económico, desa rama, aí están as famosas cadeas globais de valor. No sector do automóvil eso estúdase moitísimo, non? Que parte realmente
cal é o valor que aporta Vigo, porque ao fin e a cabo Vigo é só aí ensamblas nada máis, non? Aí chegan as pezas, chegan a zona franca e o que faz é ensamblar. Ora ven todo de Marrocos, principalmente de Tánser, de Portugal e demais, e iso Bueno, pero un pouco distinto cando os recursos chegan, o sea, sí, sí, gestiona e tal, sí. Pero a madeira non, por exemplo, non estamos valorando o dano que fan, porque podría facer. Sí. Na área de responsabilidade químicas. Sí. Pero iso, sí, pero claro, iso sí, apúntalo moi ben. De feito, na teoría económica actual, na economía verde, por exemplo, desde unha perspectiva máis heterodoxa, isto último que acabo de decir, falo, oye, como compensamos a eses territorios que teñen que facer un uso intensivo moito do seu territorio, que pola mineiría toda, pois o que acabas de falar pola enerxía, por exemplo, non, que ten un altísimo impacto no territorio cos eólicos e demais, non? Pois ou propios que temos ecosistemas moi que xogan, pois a Amazonía, por exemplo, non? Que xoga un rol fundamental no ecosistema mundial. Claro, como compensamos estes territorios que teñen que... Sí. Claro, antes o capital desplazaba os sitios dos recursos, matábase, o sea, exterminaba. Sí. Os verdes, todo. Sí, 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 sí. No, ahora non é de forma máis, digamos, non é tan... Tal, porque digo, é unha sociedade que trabaja aquí, mira, sí, sí. Emprego, claro, dá emprego, sí. Pero o emprego que está creando fora é enorme. Sí, sí, sí. Esa cosa había que valorarla. Claro, pero nas balanzas fiscais... Eso é noso tamén. Claro, pero nas balanzas fiscais eso non se pode, é que é moi difícil de medir iso, sabes? Moi difícil. Miden o BEP, que é o valor engadido bruto, é dicir, canto realmente representa o sector da madeira, non? Sí. En España, e a partir de aí pois vais imputando, pero nada máis, nada máis. Como vexo que hai moitas preguntas, e cada era mellor facemos as preguntas sí. todas e logo vas... Tes un papel. Espera, que non sei se terei eu aquí. Pero teño un boli. O boli se puxo. No, eso, gracias, agradezo, pero xa está, gracias. Dúas cuestións. A primeira é se a hora de repartir, de facer ese gasto do Estado central nas comunidades, por exemplo, na cuestión de sanidade, cal serían os valores que utilizan, os parámetros que se utilizan para esa distribución, é dicir, a mellor distribución poblacional, en fin, unha serie de cousas que diferencian as diferentes comunidades unhas de outras, non? E a segunda cuestión é respecto a ese punto 3 que pose aí abaixo, non? Aquí? Sí. É dicir, si é posible realmente eso, non? Porque realmente a dinámica da economía é moi determinada, non? Deste tipo de economía de mercado. E cada vez vai máis a unha concentración, digamos, do poder económico dos que manexan o cotarro, non? É un empobrecemento das comunidades ou nacións que configuran un Estado e que se axan, digamos, fora dos resortes de poder. Sí. Sí, sí. Sí. Dúas cuestións. Por iso me interesaba, bueno, esta parte final túa, non, de máis alá das balanzas fiscais, porque está claro que remarca, non, ese estudo de, bueno, de un economista de moitísimo prestixio que ten os datos, conta e que logo, depende como mires, vale, quedamos a pre. Pero a miña pregunta é de persoa que pasa pola rúa, por que eses datos non son transparentes, non son públicos? Por que non todos os economistas de todas as universidades non teñen acceso a eses datos? Porque é a primeira cuestión que me fai pensar que nos están enganando, esa é a primeira. E logo, todo o que ten que ver con ir máis alá das balanzas fiscais, non, que quedas emplazado para outro día, non? Porque iso é verdadeiramente, aí é onde está, bueno, creo que toda a trampa do sistema, non como se está facendo, que é unha cousa de capitalismo salvaxe, máis ricos, os máis ricos, non? Sí. Eso se falamos de empresas ou de persoas, e neste caso se falamos de comunidades autónomas, e esa idea que además decimos tantas veces Madrid, que a xente de Madrid, tal, non, é que en Madrid é do que estamos a falar. Eu nin siquiera sabía iso que dixeches, que unha empresa galega
para poder ter obra pública ten que ter residencia. Se vai ao Ministerio, sí. Como, bueno, isto é xa como disparate, non sei, bueno, por si teñemos algunha dúbida, non, claro, de que nós non somos españoles, de que non lo din eles claramente, porque si ti, non, claro, que se ti tes a túa sede social na Coruña e non podes co Ministerio, é que... Tes que abrir sucursal allí. É que é unha cousa terrible. Porque como tes, teóricamente, como tes que estar en contacto directo co Ministerio e demais, obligaban a eso. Por aí todos os días. As tecnoloxías que hai podes estar en contacto con o Ministerio desde Estocolmo, non necesariamente desde Madrid. Bueno, ahora estaban de Artía e outros por non A ver, claro, hai que ser moi breves porque o tempo é moi pouco. A ver, eu non entendo nada de economía, portanto teño que... Eu tampouco moito, cada vez entendo menos. Que malo. O sea, nada, por tanto, o chabordo ou exemplos domésticos, pero vamos a ver, o que sí teño claro é que toda a ciencia ou todo estudo científico está a disposición dun uso social. Iso é sempre así, sexa de medicina ou sexa de economía. A economía moito máis porque é unha ciencia con enfoque moito máis social. Eso que acaba Pero de decir incluso, non é verdade. non é verdade, bueno, No. pues, non é verdade. As empresas teñen todo encriptado cando están investigando cuestións e non les pasan a ninguén. En base, colocan sistemas para quedar aislados e Bueno, que non se eso, sostiran. debatimos nunha ocasión, non é mi estaba referido. No, Estou me pero esa referindo é a que, verdade. por exemplo, por poñer unha cousa moi distante do que estamos falando, a celulosa en Pontevedra, por exemplo, podería demandar un estudo sanitario de como afecta a saúde da xente. Pódese facer ou non se pode facer. Que se faga, por lo tanto, que se gaste un diñeiro niso ou que non se faga, é un criterio social e político. Vale? Sí. Co cal, non estou dicindo que a ciencia de por sí non teña valor, claro que ten. As balanzas fiscais de por sí teñen un valor, só que despois están a disposición da sociedade para o seu uso e o debate político. Absolutamente. Pero a súa orixe, fundamentalmente, nas balanzas fiscais, é claramente político. Nun caso, no de Cataluña, ímolo simplificar, eso que tanto España simplificou, acusando aos cataláns dicindo España non roba. Ben, pois ese foi o lema no que sintetizaron os cataláns os resultados dos seus estudos das balanzas fiscais. Frente a iso, o Estado, con todo o seu aparato e con un nome posto de proba, todos os datos a súa disposición, contesta: señoras e señores, aquí o problema non son os territorios, aquí o problema son os cidadáns. O que temos que conseguir é cidadáns iguais e libres para circulación neste mercado que é España, é nun máis amplio que é Europa. Vale. Só que despois, alguén que non entende de economía como a min, pregúntase: carai, é porque eu, para desplazarme a Ribadeo é imposible en tren e un señor que vive en Madrid ten cada cuarto de hora a Soria, Alcalá de Henares, a todos os sitios, verdad? Por que se eu vivo en Madrid me desplazo? Por que se eu vou ao aeroporto vexo inmediatamente, pouco que veces, pero vexo sempre o trazo dos voos? Que custo social e que custo económico ten para Galiza ese deseño de comunicación por aire e por terra, non? De aeroportos, en fin, de aeroportos e de rede ferroviaria, xa non digo de mar, eso. Que custo social e que custo económico ten? Bueno, pois como decía a gran ministra, cando un diputado lle debatía o mal deseño da rede do AVE en todo o Estado por un tema de comunicación, dixo a ministra moi sabiamente: señoría, non estamos hablando de un sistema de comunicación únicamente, estamos hablando de un Estado. A importancia política de que Madrid sexa o centro, porque hai que construir un Estado con unha capital forte que absorba como un burato negro, porque un burato negro que absorba os recursos dos demais, e iso hai que vestirlo económicamente. A culpa non é
da economía, obviamente. A economía fai os seus estudos, e cada un os seus presentos e demais. Outra cousa é que non lo creamos. Bueno, o tempo pouco remato por unha cousa, porque xa remato por unha cousa. Mira, eu non sei nada de economía, pero cando era pequeno vía como nacían os porquiños, e o que mamaba na teta de atrás, por moito biberón que lle deres despois non arrincaba. Mira, non queremos biberóns, queremos mamar polo menos na teta do medio. Canto nos gusta a nós este deseño de ter 10.000 mozos e mozas galegas que teñen que sair inmediatamente a acabar os seus estudos polo mundo adiante? Canto nos gusta? Que nos deixen de gaitas. Mellor que non nos protexan tanto e que se poñan a traballar. Claro, mellor que non nos protexan tanto, por favor. Porque nos arroban. Así que, eu sei moi de acordo contigo, con isto quero decir que as balanzas fiscais está moi ben, porque hai que saber e hai que coñecer os datos, pero claro, e que nos veñen a decir isto é máis problema de territorio, sí, hombre, non é problema de territorio, pero non é igual vivir en Madrid que vivir aquí, Non, claro. Contesto. Sí. Eu teño unha última cousa. Perdona, disculpa, é que me quedas tan aquí ao lado que non perdo a visión. A ver, falaches varias veces da unidade de mercado. Sí. A primeira cousiña sería se puderas utilizar un pouco e ligar a noción de unidade de mercado con esas limitacións dis que, bueno, os mecanismos de intervención pública. E sobre isto, cando falabas antes de que son precisos mecanismos de intervención pública para proporcionar ferramentas a territorios de menor renda para crear unha vantaxe competitiva. Como crees ti que isto podería alinearse coas políticas de emprendemento que se poderían executar dende Galiza e para Galiza? É dicir, se podería ligar isto a unha política pública de fomento do emprendemento de algún xeito e se debe ser así como. Vale. A ver, efectivamente o que dicías o señor de atrás, os parámetros de distribución, sí, o que ten gafas, sí. É por poboación, vale, a maioría desto que vemos aquí, isto faise prácticamente todo por poboación, vale, é o criterio. Por qué? Porque como que prime a equidade, o que se vai facer é como distribuímos isto en base á poboación, vale. Totalmente, é que todo é moi polémico. Plantexaba a pregunta da sanidade porque pasa na maioría dos sectores, non? Claro. É un exemplo que é moi claro, vale. Por exemplo, claro, eu que traballo temas de innovación e tecnoloxía e demais, non? Investigación básica, outros estudios e estadísticas nos imputan casi o 6%, o 5,88%. Isto está feito en base á poboación, pero nadie se cree. Cando falas con unha persona que entende mínimamente de recursos en I+D+I que xestiona Galicia, nadie se cree eso, vale? Aí estaríamos xestionando pois a mitade de eso, pero claro, eles é o criterio, como consideran que unha investigación que se fai en Cataluña ten o mesmo impacto en Cataluña que en Galiza, pois entón, por qué? Porque todos nos beneficiamos dese centro tecnolóxico, dese organismo público, pois é o seu criterio de distribución, vale? Entón a maioría é todo a maioría por poboación, os servicios públicos é todo por poboación, porque teóricamente todos nos beneficiamos dos servicios públicos independentemente de onde estean. Ese é o seu criterio, justifícano así, vale? Despois contestoche co punto 3 a ela, porque ao fin e a cabo tamén está moi relacionado, pois falaches dos datos de acceso. Bueno, isto foi unha locura. Eu cando fixen a tese, primeiro falei ca Xunta, a Xunta atendeume a xefa da auditoría, non me lembro a quen fora, porque xa fai anos, e nada, fora imposible. Falara co Ministerio e fora imposible tamén, non de broma, non?
e falara con De la Fuente, con este home, escribíralle, e fora moi amable e dime, sí, pasoume a súa propia información, non? Pero de feito ningún ministerio ten colgado, non? Pois sí, é que eu tampouco entendo. Agora estou facendo un traballo, quería facer un traballo sobre isto que presentei, pero dos Sergas, non? Como contrato os Sergas e demais. E claro, falar ca Xunta, pois que é imposible, non? E non sei por que é, porque en Cataluña aí son moito, sí que hai que reconocer que son moito máis transparentes e as relacións entre as institucións son moito máis fluídas, pero eu para este tema é imposible facelo, imposible facer unha balanza fiscal rigorosa, con datos rigurosos, se non tes contacto directo ca administración. É imposible, porque non hai datos, os datos non son libres, non están disponibles. Pois non o sei. Non é engañar, pero que pasa con moitísimos datos. Ora é certo que se está facendo un exercicio maior, porque a Unión Europea neso dá moita caña e di, no, os datos teñen que ser totalmente accesibles. E, bueno, aquí ainda nos queixamos. Se vamos a Latinoamérica, madre mía, eso unha vez en Brasil, hai moitos estados no Brasil que nin teñen información contable, nin presupostos, nin nada. Pero é certo que aquí, pois sí, non temos, ainda estamos con problemas de acceso a datos, con moitos problemas de acceso a datos, sí, como te teñas que poñer en contacto coa administración e todo eso, pois xa realmente é moi difícil. Se non tes un contacto directo, un vínculo directo coa administración, pois é que non, é imposible. E ora dinche, no, e ora como teñen a ventá esta de transparencia, todo está aí. Non, home, está aí se queres algún dato xenérico e demais, se queres fontes de datos e con períodos grandes, aí non está, máis que aí é unha locura buscar datos, non? Pois que facemos algo de investigación, eso non nos vale, necesitamos outras fontes disponibles, non? É difícil, é un enorme problema eso, non? Os dos datos é un enorme problema, especialmente nas ciencias sociais, realmente grave, moi grave. E por iso vamos un pouco atrasados, porque os datos non están ben actualizados, non? Entón, é difícil, non? É difícil. Despois, claro, que non che teño moito que contestar, é dicir, a economía, claro que son decisións políticas, non? Claro que foi unha decisión política pura e dura diseñar as infraestructuras como se diseñaron, non? Claro que tamén foi unha decisión política diseñar os portos en Galicia como se diseñaron, foi unha decisión política tamén convertir a Ourense na entrada, pois na entrada, non? Do AVE, non? Pois, bueno, sí que son decisións políticas. É certo que hai un componente técnico en todo eso, non? E eu creo que os economistas antes, ahora eu creo que, a ver se me expreso ben, antes había moito sesgo, vale, moito sesgo ideolóxico, pero eu creo que a crise económica foi un punto de inflexión bastante importante nos economistas, porque desmontouse, non? Sigue imperando esa economía, sigue a economía neoclásica, as premisas da economía neoclásica e ortodoxa siguen sendo a dominante, non? Pero é certo que antes había un sesgo brutal e a ti único que te interesaba era justificar políticas, vale? É dicir, ti diseñabas economía para justificar determinadas políticas económicas, e eso hoxendía é certo que sigue sendo, pero tamén é certo que polo pois por todas as novas metodoloxías, tratamento de datos e tal, sí que é certo hoxendía que os utiliza moito máis, pois a evidencia empírica para tomar decisiones, para tratar de tomar decisións políticas na economía. É certo, repito, que todos son decisións políticas, non me quero ir de aí, pero se antes había totalmente un sesgo na economía moi claro para justificar determinadas políticas, hoxe en día sigue habendo,
Pero é certo que como a economía neoclásica, aínda que siga sendo moi imperante, douselle moita caña nos últimos anos, e con traballos moi bons, Piketty, por exemplo, que é un economista que analiza a desigualdade, desmontou por completo todo o mito da igualdade, dos procesos bueno, todo o mito que había, non? De que isto era moita máis igualdade entre os cidadáns, lo desmontou todo, entre eles outros moitos máis economistas. Pois é certo de que, dende unha perspectiva académica, a economía neoclásica quedou moi tocada, moi tocada. Si, hai un sesgo político, sigue habendo moito, e todo unha decisión política, pero sí que, bueno, eu creo que se está moi lentamente, pero sí que se están tomando cada vez máis en serio determinadas evidencias económicas que se dan, non? Outra cousa é que o marco no que nos movemos, pois realmente para se é un corset moi potente que nos impide poder variar moito as nosas políticas. Dime. Nada. Os economistas están moito polo ipse-dixit. Polos? Ipse-dixit. Falou a cátedra que fan cátedra. Por exemplo, temos a Daniel Lacalle, que non acertou ni unha. Pero Lacalle non é serio. Fago referencia do futuro. Pero Lacalle non é un economista. Non, si que os hai, hombre. O que pasa é que Lacalle é un tipo, é un inversor, é un tipo que da Citi, que ten unha visión de economía completamente financiera, pero non é un tipo serio, non é un tipo que na academia se respete, por exemplo. Pero moitos economistas tamén fracasan sempre nas prediccións. Sí. Bueno, porque a veces se lle dou máis seco a determinadas prediccións que a outras. Non sei se me explico. A veces había interese de darlle máis seco a determinados economistas que están dicindo barbaridades en lugar de outros, non? E con respecto á unidade de mercado, a unidade de mercado, tamén respondo, é moi difícil responder, é moi difícil de rompelo hoxe en día. Que quere dicir a unidade de mercado? Bueno, pois que o que non pode haber é como, para que nos entendamos de forma simple, non pode haber discriminación entre empresas de diferentes territorios nin nacións, vale? É dicir, todos formamos unha unidade, esa unidade ten que ser homoxéneo, que non pode haber legislacións que a ti que produzan sesgo, non é que para ti sexa unha desventaxa competitiva con respecto a mí, vale? Iso é o que é a unidade de mercado, entendendo de forma máis, se me permite, simple e máis fácil, non? Bueno, iso cada vez acelerase máis porque un dos problemas teóricos que tiña a Unión Europea era tiña un problema de competitividade porque as súas empresas eran máis pequenas que as chinesas e as americanas e eran máis pequenas porque non había unidade de mercado que había en China ou que había por exemplo, as empresas digitais, non? En Europa teñen un problema para poder crecer porque teóricamente non hai unidade de mercado, non? Eso está totalmente dividido, acceso a datos e demais, cada nación pois son bloques independientes, non? Non é igual que Estados Unidos, que é un gran estado, ou China, que tamén é un gran estado e polo tanto todos compiten da mesma forma, non? Entón, a Unión Europea está moi obsesionada con esta porque eles consideran que isto é fundamental para que as empresas crezan e sexan máis competitivas, non? Entón, por exemplo, algo moi importante nas contratacións públicas, claro que é o sesgo de favorecer as miñas empresas, non? De crear emprego a través dos nosos recursos, crear emprego, claro. Eso cada vez é máis imposible, non? Por qué? Porque antes xa eran aspectos puramente económicos, pero ahora hai aspectos legislativos, non? Cada vez vamos como unha maior homoxenización na regulamentación, por exemplo, medioambiental. Antes eso era moi diferente, pero a Unión Europea ponse cada vez máis seria, cada vez hai máis homoxenización. Antes discriminabas moito, non? Pois dicías, bueno, pois a nivel medioambiental, porque eso estaba aínda moi pouco homoxenizado, cada estado, cada territorio tiña as súas propias normas e aí xogabas con eso, entonces conseguías será algún sesgo e favorecer a algunhas empresas, non? Pero ora cada vez xa
xógase, homoxenízase moito máis a regulación, non? Entón, claro, ora xa non tes ningún tipo de poder, de algún mecanismo, e ademais, vamos, que unha empresa te denuncia, demanda a administración inmediatamente, e aseguroche que gana, sin ningún tipo de máximo unha gran empresa, ou mellor unha empresa pequena e tal non se mete neses líos, pero nas grandes licitacións e demais, eso non, unha ACS ou unha gran empresa, por exemplo, o Boeing, non vai a permitir nada deso, porque ten os millores abogados, ten todo e sabe perfectamente como funciona a lei, non? Entón, claro, eso é vémolo na tarifa eléctrica e tal, iso cada vez vai a unha maior homoxenización en toda Europa, non? Xa non era o que se pretendía que en Europa houbera só unha tarifa eléctrica, non? Xa que non houbera discriminación. Entón, que mecanismos nos quedan, non? Para poder romper esa unidade de mercado? E, pois moi pouco, xa, non? Imagínate agora que queres traer unha empresa para aquí ou que queres beneficiar unha empresa aquí porque tes moito interese, pois é que non tes xa nin práctica. Ou lle regala o chan, e o chan tampouco lle pode regalar porque sería como unha axuda encuberta e rapidamente te poderían demandar. Aí falabas antiguamente que Portugal regala o chan a 10 euros o metro e tal, eso era falso, non era certo eso, era algún, sí, había algún chan ali en Portugal e tal, pero non era relevante para nada. Imaginádemos que nos poñemos moi liberais e dicimos a unha gran empresa tecnolóxica, vente para aquí que eu che subvenciono a seguridade social dos traballadores e non pagas un puñetero impuesto. O sea, non o pagan, pero aínda que dixeras que non van pagar nada, tampouco che permitirían, non? Sería como competencia desleal, non sei que, non sei cuánto, tal, tampouco che permitiría. Entón, eu creo que hai un problema, porque as economías modernas son pura ciencia e tecnoloxía, o crecemento económico é pura aglomeración, son economías de aglomeración basadas en ciencia e en tecnoloxía, polo tanto, tes moitos mecanismos e un ecosistema que che está permitindo atraer moitas empresas basadas en I+D+I, non? Que fai moita I+D+I, ou senón, aí nos non damos competido, ou senón, claro, tes o caso de Portugal, que para nós está sendo unha ameaza, non unha ameaza, porque ao fin e a cabo, ao mellor en 15-20 anos é un mercado converxente, puro e duro Galicia, norte de Portugal, non? Pero é que, claro, é certo que nestes momentos para nós é moi difícil competir con eles, porque, claro, unha empresa que se ven instalar aquí, imagínate unha empresa alemana que ven para aquí, para Galicia, e di, bueno, por que vou para Galicia? Por que non vou para o norte de Portugal? Cando Portugal ofrece o mesmo, mellor e máis barato, porque a man de obra sigue sendo unha diferencia enorme, sigue habendo un 20% de diferencia en costes salariais, sabes? Pero teñen unhas infraestructuras mellores que as nosas nestes momentos, e teñen un ecosistema moito máis potente que o noso ahora alrededor do Porto, non? Entón, claro, territorios como a nós, ou como Extremadura, ou incluso zonas de Francia, ollo, zonas do sur de Francia e demais, que aportamos? Máximo tendo en conta que ti non podes facer ningún tipo de políticas. Pero como explicas as diferencias fiscais que existen entre territorios? A que diferencias te refires? Aos impostos que afectan ás empresas, porque na Comunidade de Madrid, según teño entendido, a presión fiscal é bastante... A Comunidade de Madrid, todo isto que acabamos de ver, non? O que lle permite a Comunidade de Madrid, como eles atraen moito investimento privado, non? Foi todo como, foi un círculo virtuoso, non? Madrid o que conseguiu foi concentrar moitas grandes empresas, vale? Estas grandes empresas crearon moitos postos de traballo, entón o que xeraches foi un círculo virtuoso, ao mesmo tempo foches creando novas empresas, eles, unha gran parte do gasto público
fíxollo o propia administración central, moito gastos en infraestructuras non o fai a comunidade autónoma, que o fai a administración xeral, porque teóricamente son infraestructuras para o conxunto do Estado, non? Entón, eles permitiulle reducir moitísimos impostos, como imposto de sucesións, de doazóns, o imposto de patrimonio. Entón, eso fai atraer a moitas tamén a máis empresas. Entón, eso creas un círculo virtuoso. Cal é a cuestión? De que eles poden permitirse eso porque hai unha gran parte do gasto que eles non o teñen que facer. Vale? E iso non sería unha ruptura da unidade de mercado? Eso non é, no, eso non é ruptura da unidade de mercado, porque esos son impostos cedidos a todos os territorios. Habería unha ruptura de unidade de mercado se lle dise a Madrid vai xa CS para ali, pero a CS ali non vai pagar impostos en Madrid. É dicir, non vai pagar impostos de sociedades, vale, a CS, que xa non o paga, pero eso sería unha ruptura de mercado. Ou dicirlle, por exemplo, vente para aquí, que esta empresa, vente para aquí, que non vas pagar, vouche dar a enerxía gratis. Eso sería ruptura de mercado, porque sería non sería libre competencia. Pero bueno, na Unión Europea tamén pasa iso. Perdona? Na Unión Europea, en certos territorios da Sí, pero eso... Irlanda, por exemplo, coas empresas tecnolóxicas. Sí, é certo, pero ahora intenta homoxenizarse, sí, é certo, o sea, sí. Na comarca de Xago, Sí. territorio a Dell, a Google e a... non me acordo cal. Sí. O sea, e realmente montaron unha loi sobre todo alrededor da Universidade de Limerick, montaron un campus tecnolóxico, un montón de empresas. Sí, eso permitiuse, era un territorio moi pequeno, sí, porque, bueno, a veces hai sesgo, hai intereses, entón era... Sí. Digo que te des a última pregunta. Sí, nada. Siempre en diálogo, pero ultimísima, digo por las horas. No, é por vos. Sí. Hai unha dinámica desde o inicio do que é o capitalismo, non? Que é un proceso de concentración que é inherente ao propio capitalismo, non? E con unhos recursos limitados en cada instante da historia, ese proceso de concentración é continuo, ten un fin, non? Entón, aquí caben dúas posibilidades, unha economía reformista, que vaya reformando ese capital nas circunstancias que se van dando por erros que produce, ou alguna forma de ruptura dese capital que permita políticamente acceder esos recursos a población que os está generando. Sí. Estamos dando voltas a unha mesma mecánica. Totalmente. Sí. Conteste yo nun minutiño xa, porque Pero, se non... tanto nos van chupando recursos. Sí, é certo, sí, non teño moito máis que... É un problema, é un proceso histórico do capitalismo. Bueno, pues graciñas, Alberto, verdad? Antes dicía que era denso isto e ao final dá para debate, entón tens que volver. Tens que volver xa.